Rodrigues. Obrigada. Os meus parabéns para a relatora polo seu informe. O recoñecemento, señora comisaria, o recoñecemento por parte das institucións europeas das linguas como o galego e as dos povos que conforman a realidade plurinacional de algúns Estados membros é fundamental e non pode depender só da decisión dos Estados que nos oprimen tamén como povos. A situación é moito grave no meu país. Só o 30% das persoas entre 15 e 19 anos falan o galego, fronte ao 75% das persoas maiores de 75 anos. E o galego representa menos do 0,01% dos contidos web. O galego ten que estar presente en igualdade de condicións na rede na era digital para permitir que as persoas galegofalantes nos podamos desenvolver na rede con total normalidade en galego. Apoiarei o informe e pedimos á Comisión que implemente as medidas necesarias para aplicalo. Pido que este Parlamento poña os meios para que todas e todos poidamos expresarnos en sede parlamentaria nas nosas propias linguas, que vostedes chaman minoritarias e que na realidade son linguas ocultas e minorizadas pela imposición á forza e durante séculos das linguas alleas para convertilas en predominantes. Obrigada. Dziękuję bardzo pani. Bardzo proszę pan Algirdas Saudraugas. Ačiū, ponia pirmininkė. Noriu pasveikinti gerbiamą pranešėją, paruošusią puikią pranešimą.